Esto a mí me es una de mis satisfacciones mayores. Despois de anos colaborando en diferentes ONGs facendo voluntariado na India, Teresa e uns amigos dan vida á Escuela Shantidi. Ela lidera este proxecto que nace para mellorar as condicións de vida dos nenos e mulleres máis desfavorecidos do país sudasiático. que hai miles de ONGs, pero hacen falta moitos máis muchos miles más, ¿no? porque son, son 1.350 millones de personas registradas. Y, el, y del umbral de la extrema pobreza, el 30% mundial está en la India. Niños de menos de 5 años se mueren más de un millón y medio al, al año. Xantidi opera en Santiniquetón, unha das zonas máis desfavorecidas da Bengala Occidental. Aquí, esta organización desenvolve diversos programas enfocados a cubrir as necesidades da comunidade. Nosotros hemos, les hemos hecho llegar en nada de tiempo, pues desde un médico, que no irían jamás, a pagarles los gastos cuando un niño también se quemó una pierna, pues pagarle los gastos para que fuera a un hospital, pero si no, no irían jamás. O sea, no saben lo que es un, una revisión médica en la vida, una revisión oftalmológica, jamás. Pero a prioridad de para ONG es que estos nenos a lo menos puedan hacer una comida equilibrada o día. El pollo es el día de, de la fiesta nacional. Aixo. E A educación é outra das patas da organización. Hola, Marta, Nargis. Aprenden a nosa lingua coas miras postas nun futuro laboral. Porque español é tamén un medio de vida. Conozco moitísimos indios que hablan español, que trabajan con turismo, con empresas, que les viene bien, porque non só é España, é Hispanoamérica. ¿no? pero o colectivo promove tamén a formación entre as mulleres para que se valgan por sí soas, grazas a estas máquinas que a ONG puido enviar a India as mamis destes pequenos aprenden o oficio do que saen produtos como a este. Xantidi leva pouco tempo en activo, apenas un ano, pero nesta curta vida xa fixo varios envíos desde España, os que se sumou a Deputación de Lugo, que aportou un contenedor con material educativo, ordenadores, roupa e calzado. Eu lo llevo allí es que tú non sabes lo felices que son. Es que non tienen tenis cerrados, eso es un lujazo. Unha colaboración con continuidade. Estamos pois, estudiando outras vías de, de colaboración en ese xeito de poder axudar xa materialmente a que estes proxectos pois, cheguen a bon porto, pero tamén de axudar pois, con esa concienciación, con esa difusión que necesitan eh, para convencer a xente de que nos están engañando últimamente, de que A autoprotección non é despreciar os demais, que a autoprotección é facer que os demais teñan as mismas capacidades que non se poidamos crecer todos xuntos. Piden a implicación das administracións para avanzar nos ambiciosos proxectos que teñen en mente. Outra forma de axudar é facéndose socio da ONG ou a través do voluntariado que pensan iniciar pronto en Lugo. Eu llevo máis de 25 anos de voluntaria. e, Solo te puedo hablar cosas buenas, o sea, sabes, porque lo, la satisfacción, la, eh, todo lo que recibes, eh, también parece una frase hecha, pero es que de verdad que luego es una necesidad, es que lo necesitas. Porque cun pouco xuntos podemos facer que estes pequenos cumpran grandes soños como ocupar un pupitre como este na futura escola xantidi que a organización construirá cando teñan os fondos que precisan.